Carmes, toma unha Carmen. Para as Carmelas, para as Carmuchas por aí. Veña. Bueno. Ai. Feliz día do Carmen a todos. Collede flores, veña, collede. Levades aos barquiños, Tomade, colledes que queira. Arroja para ti. Aí vos quedan. Collede as flores. Pero collede o cesto. Hola, señoras e señores, que tal, como estades? Benvidos ao Voltas co Prato. Hoxe é o día do Carmen, así que parabéns a todas as Carmiñas, Carmelas, Carmuchas, aos Carmelos tamén, que tamén os hai. E aquí estamos nós, unha tarde máis, para cociñar. E claro, vos botaredes en falta aos cociñeiros aquí, non? Seguramente sí, pois fixádevos que hoxe teño a idea de que saíron procesionar a Virxe do Carmen. Atende. Serán as Canarias. As Azores. No, é máis alá das Azores. Que susto, rapaz. Leonardo. Moito máis para lá das Azores. Non a vedes? Seguro que a vedes. Ali ao fondo. Que? Salimos de Ribeira e ali ao lonxe está Seli, da Estrada. Hola, chamo-me Seli e son da Estrada. A miña comida favorita é peixe. Hoxe, como é o día do Carmen, non estaría nada mal cociñar pescada. Eu vou vos a contar como a fago eu. Cozo unhas toriñas de merluza, un pouquiño de cebola ou porro e unha colliña de laurel, sobre 8 ou 10 minutos. Despois, fago un sofrito con aceite de oliva virxe, un pouquiño de allo, incorporolle o pimentón ou última hora para que non se queime e suelo poñer unha ensaladina. Pero gustaríame que os cociñeiros me pudesen decir truquiños para mellorar a receita ou dar notas máis elaboradas para días de festa como hoxe. Aproveito para felicitar a todas as Carmen, e sobre todo a miña irmá e a miña amiga. Tamén quero saudar a todo o programa e a xente que vos vea contigo. Seguir dándolle voltas ao prato. Mariñeiriño galego, mariñeiriño de España, día e noite a traballar. Mariñeiriño galego, mariñeiriño de España. Un aplauso para Seli da Estrada, que está con nós na Voltas co Prato, a televisión de Galicia, neste día do Carmen, neste día maravilloso, neste día no que hai moita xente que está de festa, hai moitos concellos que están de día festivo, de día feriado, hai moitos concellos, sobre todo da costa, tamén do interior, como é en Arzúa, que hoxe non se traballa en Arzúa, porque é tamén día festivo na miña terra. Son de non traballar, Sí, gustanos ter festivos todos moi pegados. San Xoán, festivos, demais. Bueno, estamos aquí cociñando nun día tan especial, tan espectacular, como dicía Seli, vamos facer algo chulo, guai, pero, que vai facer Lucía, que leva sen vir días e botámola moito de menos porque agora é dobremente empresaria? Igual de autoexplotada que antes. Vou facer unha pescada moi especial, porque é unha receita de Xulio Mato. Unha receita de onde? Non podo errar, cerro. É unha receita do libro? Do libro, claro. Espera, que creo que teño o libro. Ti sabes de que página é, non? Para ter chuleta. Das receitas do Voltas co Prato, do noso libro do programa, o sea, que vende aquí. Sí. Vale, é que é pescada rechea. Pescada rechea. Maravillosa. Vai explicando, vou intentar buscar, A mitad para atrás. Vou intentar É buscar. Ti vai maravillosa. explicando como Rechea faz. dunha bechamel con mexillóns e despois fritida como se fora romana. Unha pasada de receita de Xulio. Vai facer isto, Pescada rechea. Non me sigues que se despois non me queda igual de bien? Non, vai chegar mellor. Vale intentar mellorar, ou? Vou tentar mellorala. Sí. Polo menos igualalo. Bueno, vai no intentar, e nós confiamos en Lucía en que vai facer así. Ela vai facer unha pescada do libro da Voltas co Prato de Xulio Mato, e Xulio Mato que vai facer unha receita de Lucía... Non, que non ten unha pescada. Non ten no libro de receitas. Eu vou facer outra de pescada. Outra de pescada. Outra pescada. Outra receita de pescada. Vale. Pero vou facer unha meunier, Unha? salsa meunier. Vale. Vale, que é unha salsa con manteiga e limón. Pero vamos a botar uns encurtidos que lle vai dar un toque super rico. A menía é algo que gusta moito a xente máis tradicional, non digamos. Así, melosiña, ten un toquiño ácido do limón. Está moi ben. Despois vou facer unhas patacas que non me acordo como se chaman, pero vamos a decir, seguro. Vancho dicir agora mesmo en 3, 2, 1... A directora tampouco se acorda. 3, 2, 1... Vale. Ajo cabañí. Ajo cabañí. Ajo cabañil. Que non deixa de ser Cabañil. de cabaña. Vale. Que non deixa...
Mira, son da zona de Murcia, que entón é Cabañí. O que vamos a facer é cortalas como se fóramos a facer unha tortilla e vámonos pochar igual que unha tortilla. Vale. Despois leva un toque, leva un bajadiño con allo, perexil e vinagre. Perfecto. Que eu nunca as provei. Pero seguro que van a estar moi boas. Entón, eso, patacas al ajo, cabañí, Vai cabañil, facer que sí, pescada media, pescada renchida con ajo cabañil. que vai facer Xulio Mato. Señoras e señores, cociñamos pescada. Neste Día do Carmen, no Voltas co Prato, marchamos con Lucía Vázquez. Vamos para a vida. Vamos alá. Lévame a beira do mar, lévame, meu queridinho, que eu tamén quero bailar. Lévame, lévame, lévame. Bueno, hai que dicir que Lucía abriu a beira do mar na praia de Coroso, en Ribeira. Ten ali un chiringo. Mais a beira do mar non se podía. Non se pode estar máis a beira do mar, Pero Mira. está ademais na parte bonita da praia, xa te dixen antes. Toda a praia bonita. Bueno, pero esa parte especialmente bonita. Sí. porque está estás ti. resguardadiño do vento. Estás ti. Gracias, cañotas. Fuches o primeiro en vir a visitarme. Correcto, correcto. Sí, sí. Bueno, antes de nada, por que Mira. pescada e por que renchida? Home, pescada, porque o día do Carme hai que facer algo do mar e de festa. Tamén, vaya E pregunta. renchida porque é a receita de Xulio e vamos confiar en que salga boísima. Si, para gañarlle a Xulio utilizas a súa técnica. Claro, Moi ben. porque así se perdo tamén vai ser parte a súa culpa. Moi ben. Ou porque está mal ejecutado. Tamén, tamén. Difícil vai ser eso. Bueno. Entón, como comezamos? Sí. Comezamos derretendo un poquinho de manteiga, porque vamos facer como se fora unha bechamel. Oh, pedazo de cebola, Entón, vamos picar un poquinho de cebola, Pedazo de cebola. unha cebola Unha cebola hermosa, boa, Unha cebola contundente. Unha cebola hermosa. Eh? Cebola do país. Mira, este Como a praia de Coros. Como a praia de Hermosa como a Coros. praia de Coros. Mola un montón E porque imos os, no- sofretir esta cebola aí. E un alliño. os nomes das praias son todos chulos, Todos chulos. Son bonitos os nomes das praias de Galicia. Home, claro, unha cousa tan bonita como unha praia non lle vas poñer aí un nome... Cal dirías ti que é a túa praia favorita? O sea, Ai, que si difícil. tiveres Ahora que de escoller... Coroso. Xa, pero bueno, tamén é a da túa terra. Pero- Entón eso non vale. Pero a ver, depende pa qué. Praias familiares, Coroso, Cabío, o Vilar tamén está O moi Vilar ben. mola, sí. Hai máis costa que o Barbanza, tamén hai que dicilo. Está dicindo a directora que hai olas. A min gústame moito, no Vilar hai máis olas, Sí. sí. Máis olas. Pero bueno. Gústame moito tamén a Costa do Norte, Home, é que a Mariña A Lucense Costa da está moi Morte, guai. a Mariña está moi guai. Lucense, e tamén hai praias maravillosas. Vamos a preguntar tamén á xente da casa. Chamádenos ao 881365536, ese é o teléfono da Voltas co Prato. Cal é a vosa praia favorita? E os nomes de praias tamén son moi chulos, pois o nome de praia favorita ou cal é a vos, particularmente, a cal vos gusta ir. Chamade, contade, como sempre, no Voltas co Prato, no 881365536, e ademais, repartimos cartiños, 50 euriños que podes levar para a casa, e non o dixen, pero temos un Instagram precioso. @voltascoprato. Aí están case todas as receitas subidas. E recordade que van pasar cousiñas hoxe. Van pasar cousiñas deste programa. Ao mellor alguén leva algo a casa. Así que estade moi atentos e atentas á Televisión de Galicia e ao Voltas co Prato. Vas dar ajo. Pode ser. Ai, Pode ser que de algo. bueno. Vale, cebola, Allo. allo. Sofritímolo ben. Vale. Pode ir con Xulio. Podes ir con Xulio. Pois veña, No, no, cebola, no, allo, no, no me da tempo. manteiga e imos con Xulio Mato. Bueno, Bueno, eu Si eu, fixen a comunión si eu así. estou de comunión, ti estás, De vamos. comunión. Eu fixen así a comunión. De branco. De branco e con Eu- cousas destas. eu de azul. E un silbato dourado. En serio, en serio. Un silbato dourado. Sí, un silbato dourado con a cadea, Vale, vale, unha vale. fantasía. Como vai isto? A ver. Mira, aquí temos... Estou arrancando un caldo de peixe, vale? É o primeiro de todo, vale? Ajá. Teño aquí un tomate, teño o talo verde da cebola, tenra, e un Ah. trociño de apio, e unha cenoria. Po caldo. Vale? Po caldo, que iso xa está aí fervendo duramente. Entón, agora que necesitamos, para que sexa un fumé, meterlle algo de peixe. Vamos a meter a espiña desta pescada, vale? Para que teña o sabor de peixe, evidentemente. efectivamente, vamos a Porque sacar vai ser así. un caldo de... Pescada. Bueno, sí, iba a decir de peixe, pero de pescada. Bueno, exactamente. de pescada, bueno, a pescada é un peixe, Mira, non? mira, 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 que como cortas Mira, toma, Sí, mira, Pau. sacamos así o lomo por os dous lados. É certo que a pescada antes era cara. Sí, claro. Sí, E agora está a mellor prezo, non? Sí, porque hai moita xente que lle colleu manía, non sei por qué. Por Para qué? min é unha maravilla. Eu que sei, estou dicindo que non sei por qué. Ah, vale.
Para mí é unha E dixe, eu pasada. collo de manía. Sí, Así. non sei se tamén porque estaba en todas as BBC, bodas, bautizos e comunións, Ah, é verdade. durante moito tempo, entón, Sí que é verdade. agora tamén se incorporaron peixes novos ao noso día a día, entón, pois foi perdendo un pouco o protagonismo, pero para min é unha imprescindible, É que antes dábase moito un unha peixe festa, blanco. ou unha festa, ou cando alguén estaba pachucho, Tamén. cando estaba enfermo, facíase, verdad, pescar. Efectivamente. Me cago. Cocidiña, mira, ahora damos un corte aí, e pa a pota. Fixeches como Begoña. Non fixe? Begoña fai. Fai así? Sí, Ah, fai. pois eu fago E ala. sempre. Sí, faino así tamén. Entón, Entón, que que vas... vas... Begoña que despois enfadase contigo. Cos lombos que vas facer? Aquí temos o cos caldo lombos, marchando por unha banda. Os lombos vámonos cortar Vale. así, en trozos fermosos, vale? Vámonos salgar, Wow. vámonos deixar aquí na fariña, que vamos reservar para despois. Vale, teño que empezar ca pataca, que senón se me fai. Mira, vamos a deixar aquí e despois vamos a fretir. Vamos a simplemente selar porque vamos a rematar ca salsa. A salsa é moi rápida de facer. Pratos moi de festa, eh? Home, este é moi de festa, eh? Bueno, Tenos o de que Lucía vir va a pasar. tenos que vir ver unha veciña túa, casi. Ah, de Tabeirós. Casi. Bueno, sí, de Tabeirós, exactamente. Vamos a recibir con fortísimo aplauso a Sefi da Estrada. Un aplauso para ela. Celi. Hola, Celi. Celi, que dicen Sefi. Celi, onde ven o nome, Celi? De Marisé. Son Ah, de Marisé. María José, Marisé e Celi. Aparte, eu tamén ás veces canto, fago humor. E o meu nome artístico é Celi Moure. Pois acabo de quedar sorprendido, porque teño unha amiga moi amiga miña, que é María José tamén. Ah. Pero non sabía que se lles chamar María José. Marisé, claro. Sí. Pois De non- Mari de María, Sé de José. Que curioso. Bueno, pois Eli, temos un par de receitas para ti. Arrímate a Xulio que che vai Muy contar bien. el que Bueno, é o que vai Seli. facer coa pescada. Primeiro, benvida. Gracias. Eu tamén me dedico ao humor, pero salme Sí. mal. A mí salme mal. Bueno, non sei se me sale ben ou mal. A mí Eu sale- fago. A mí sale mal, que sempre me berran, que teño chistes moi Pero malos. ti falo Pero me por da ti. igual. Non, Dame xa igual. está. Claro, son amateur. Claro. Mira, teño ali un caldiño de pescada, que teño a espiña central da pescada, un poquinho de verdura, vale? Apio, cebola tenra, tomate e cenoria. E aquí teño os lombiños xa na fariña, que os vamos rebozar despois. Pero primeiro vamos a empezar con estas patacas que era al ajo Ai, sí, pregúntame a mí. Ajo cabañil. Ajo cabañil. Lo que vamos a hacer es, vamos a empezar a fritir como si fuera para unha tortilla. Pero Vale. botaches allo aí, no? No. Allo vai ir despois. Ah. Mira, aquí temos como aproximadamente 1 kilo de pataca. Ajá. 1 kilo de pataca, eu sempre dou o peso da pataca con piel, vale? Despois ainda hai que pelalo, entón serán uns 800 gramos. E vai a meter xa toda. Vamos a meter pataca. toda Vale. e vamos a tapar, porque queremos que se medio coza, se medio fría, vale? Que rico. Xa baixei agora, mira, ahora está no sete, Si, está o o da aceite color quente. da... É que o caldo, claro, fixo coa propia pescada. Sí, sí, Quitou a está espiña, un- pimba, para dentro. Vamos a deixar aí que coza, vamos a baixar un pouco para que non nos enturbie, e que coza aí, nada, 10 minutiños e temos un caldo express perfecto. Mentras facemos o A ti restante. soache a salsa Melier. Menier. Menier, Dios, como estou, Menier. Sóname, non así facer, pero sí me sona. De que se facía tamén con moitos, non só con Co pescada, lenguado, con co- lengua, sí, sí. sobre todo co lenguado, Sí. a receita Sí, sí, máis que me tradicional é sona. o lenguado Menier. Eu eso non sabía. Que non leva encurtidos, esta vai levar encurtidos, pero porque nos damos unha volta ao prato. A ti, ademais, un curtido gustache moito. A mí gusta Ti és moito de un curtido, Sí, sí, sí. É verdade, é verdade. Está moi Eu guai, son porque moito de Gilda, de mola un aceituna, montón, mola un montón. Bueno, que che parecen a receita que está facendo Xulio? Ah, pareceme ben. Sí. Bueno, non- É moi curiosa, sobre todo a da pataca, porque a Sí. pescada é moi sinxela. Sí, porque, por exemplo, a pataca facía cocida, sin máis. Este vai así medio... Pero se estou aquí co chirimbán floreste, vou meter un pouco para dentro. De marinerito. Non quero molestar o micrófono. Gonzalo, se molesta, dimo, eh? Vamos a ir con Lucía mentras Xulio se prepara. Esta é a súa proposta de Xulio. Moi ben. Imos con Lucía, por favor. Hola, Sali aí, Lucía, arrímate hola. aí. Aquí, que estás ben. Mira, Guau, eu vou facer unha pescada rechea. Ah. Teño son aí mexillóns? mexillóns. Ah, que tamén me Imos gustan incorporar moito. mexillóns, Aí era ese manteiga sofritillo. con cebola e allo, non? manteiga, cebola e allo. E agora os mexillonciños. Tamén ten Damos- moi boa pinta, sí? Vamos a facer unha bechamel con isto. Damos unhas voltiñas, vamos a salpimentar. Uf, Un pouquiño de pimenta, bechamel con mexillón, eso un pouquiño nivel de sal. bo, Non é unha tontería. Pero non se me ocurriría que se podía facer así. A min tampouco. E a ver, isto, se che gusta o mexillón, Sí, sí, a perfecto. mí Pero encántame, se ese sí. día non tes mexillón e tes os berberechos, Sí, calquer tipo de... ou calquera así outra de marisco cousa. de casca. Sabes que podes facer? Decirlle a Sally onde está esta receita.
no libro de A Voltas con Plato. Ah, moi bien. O sea, hai que comprar o libro de voltas. É unha receita de Xulio, ademais. Receita de Xulio está facendo ela, O sea, de Xulio fala... Gaño ou perda, vai gañar un pouco Xulio ou perder un pouco Xulio. Está ben. Está ben, está ben. Como sodes... En vez de ser concurso, colaboración. Sí, o sea, é unha colaboración. Sí, moi de Instagram, verdad? Unha colaboración, moi de Instagram. Entón, un poquinho de fariña, deixamos como sempre que a fariña se cociñe ben. Sí, sí. E incorporamos E o ali leite. esa pataca, non? Estou fritindo unha pataca para acompañar. Moi rico. Porque pescadas en unha pataquiña ou un arroz, Eu sempre digo que te parece que non presta. Jo. E despois que llevas, incorporar eu o leite, O non? O leite? que é? Leite, é así. Vamos a incorporalo pouquiño a pouco porque queremos que sexa unha bechamel espesa, porque é con ela co que imos a rencher a pescada. Pois, Seli, chegou o momento no que che pregunte cal das dúas levarías ti pa estrada pa Tabeirós? Eu non dubido... Bueno, Tabeirós non son da Estrada, non sei por que decides Tabeirós. Pero non é Tabeirós, Son de a Estrada a Estrada. No, Tabeirós pertence á Estrada. O Concello é a Estrada. Pero, logo ten moitas... pero vamos a Eu son ver, da pero a Estrada... zona non é deza Tabeirós? Bueno, pero eu son da Estrada. Val, perdón, xa estamos cos localismos. Pero Xa estamos cos localismos. No, de Tabeirós pode ser. Pero No. digo que Tabeirós Vale, é unha vale. aldea É unha parroquia da Estrada. Pero eu vivo no que é a Estrada, Vale. Estrada. Non teño nada contra Tabeirós. Todo o contrario, un saúdo a todos os de Un Tabeirós. saúdo pa xente Non de me teño Tabeirós, que pensar. como diría Sí, Galloso, quero un decir saúdo, que da sí. Estrada de Tabeirós ainda hai uns kilómetros, É non uns moitísimos, sí, pero... Eu son Pois- do Concello do Sí, sí, do centro, como digo. Vale, pois que levarías ti po centro da estrada? Bueno, e para Tabeirós pode facer E para falta. Tabeirós é onde Pero faga para a falta. Estrada eu levo... Bueno, a ver, as dúas me gustan moito, pero esta como ten mexilóns tamén. Depois hai que probala, pero a mí os mexilóns tamén me gustan moito. Encheulle ollo a de Lucía, A dos mexillóns. Polo menos de momento. Bueno, por vouche pedir que vayas a atender os sufridores, que te sentes ali, co público e despois chamámoste, Moi vale? ben, vale, gracias. Un aplauso para Seli que está con nós, ben da estrada. Bueno, hoxe é o día do Carmen. É un día perfecto para xuntarse coa familia, contar batallas navais, xa sabedes, e darlle ao dente, sí. Toca gozar dos nosos pratos máis lucidos. E por iso propoñemos un imprescindible das nosas festas, a pescada. Sei que as mellores proveñen do Gran Sol. Ali captúrennas con palangre, arrastre ou volanta, pero as máis valoradas, xa sabedes cales son, as do pincho. A galega, encaldeirada, guisada ou en salsa verde son unha delicatessen. E calquera das carmes, carmelas ou carmiñas que tedes na familia, pois celebrará o que lle poñades na mesa. Por certo, se hoxe vos facemos as ganas e de por celeiro esta fin de semana ali fanlle boa festa e se preferides quedar na casa, poñede a proba as propostas de Xulio e de Lucía. Estarán, como sempre, en @voltascoprato, onde nos podedes seguir e atentos e atentas porque... Atención, chegou o momento. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Ven aquí, Charlie. Ven aquí. Vente comigo. Hai moita xente en Galicia que durante varias semanas estivo mirando o Instagram do A Voltas co Prato porque aí había un concurso, fotográfico, gastronómico, o quinto concurso fotográfico gastronómico do A Voltas co Prato. E xa temos, señores e señores, gañador ou gañadora deste libro do A Voltas co Prato. Ben, así que podedes entrar no Instagram xa de maneira oficial, xa mesmo podedes entrar para saber quen gañou, quen foi a fotografía máis bonita. Vámoslo ver. Atención, Charlie. ¡Ha! A ver, mira cantas fotos. A ver cal é a que máis nos gustou. Home, un churrascazo. A ver, que vos parece do churrasco? Mira, con polo, costela, chourizo vermello, criollo. De todo, Está ben, Eso sí Está que- ben. Vale, pois o autor ou autora desa foto que ten moi ordenado, ademais. Sí, sí, Todo sí, aí sí, sí. tiña moi ordenado aí o churrasco, é o que gaña. O libro da Voltas co Prato que o mandaremos vai ir asinado por todos e todas, vale? Creo que podemos ver unha señora maravillosa, non? Que sei que sí. A ver se podemos ver. Ah, en dupli, vale. Aí estamos vendo. Vale. Aí está. Ole, mira, non nos gustou, non gañou, pero gustounos tantísimo que, mira, mencionámola aí tamén. Que guai. Jo, pois que viña de invitado un día, que está moi guai. Ostras, molaba que viñera un día. Un bico enorme, Veña. Gracias. Jo, que guai. Como mola. Vamos con Xuli, veña. A ver, Mira a fécula que tiña esta pataca. Oh. Vamos a destaparla. Por que bota tanto? A ver se se evapora, porque é todo fécula, mãe. Pero non sei. En mi vida. Mi má, pero está botando moitísimo isto. Bueno, o tema, mira, estou marcando xa. Está botando moitísimo isto, Igual non probamos a pataca o allo cabañil hoxe. Non sei, con eso... Bueno, mira, xa
temos os dos primeros trociños de pescada marcados. Vamos a marcar os outros dous. Pescada Só marcar, marcada... vale? Só douradinho, cun poquinho de Pescada fariña. marcada que como é? A ver, Marcada é explícanos simplemente un poquinho dourada. Sin cociñarse de todo, porque vamos cociñar despois na salsa. Vale? Ah, vale, vale. Entendido? Como se fai a mini... Estamos neso, mira, estou derretendo xa aí a manteiga. Vale, moita manteiga, non? Polo que Moita vexo. manteiga, 250 gramos Vale. de manteiga. A lo loco, Unha manteigada. Unha manteigada. Aí está. Aquí vamos a botar o zume de un limón. Vamos a botar ahora os encurtidos. Tan pronto teño un huequiño aquí, xa os vou ir picando. Mira, encurtidos que temos é... Vamos a botar aquí unha ramiña de perexil. Ajá. E aquí temos un par de tres piparras, un cogombro, 3 ceboliñas Ajá. e un ardez alcaparras. Como che gusta a alcaparra, Me gusta un curtido, xa sabes que me gusta todo. Alcaparrero... Alcaparrero. Sí, alcaparrero bastante, Non sei se se di así, pero gústame, Pero gusta, che, verdad. Alcaparrero. Alcaparrero. A menina normal non leva encurtidos, Vale, porque botas de ti porque che gusta. E boto yo porque me molan, Vale, vale, vale. A normal que leva así, básico. Manteiga e limón, Na máis? nada máis. E vai emulsionado. Vale. Mi má, quanta fécula, Sí, eu quero pensar que é a fécula. A mí isto nunca me pasara, É que as patacas... É que quero lle recordar a xente que iso son patacas, Isto que Estos está son de repente- patacas, son patacas, son. Son patacas, pero... Prometido, prometido. Pero son eso patacas. vai sair... Non sei, vou desespumar. Animalá. Vai sair esparrumado, Sí, eso é. Por que é? Non sei. Por que é? Que chame a xente que... Pero como non sabes, ti tería lo que saber. Mira, non ves? Xa se... Desfaise. Sí, desfaise. Entón non lle vou quitar. Bueno, haberá moita xente en Xinzo, Carballo, ademais, que son pataqueiros e pataqueiras. Por favor, explicádenos isto. O sea, Sí. chamade e explicade por que non En sai mi- tanta escuma na miña vida, nestas patacas. O sea, Na miña vida simplemente vireu isto. patacas e aceite, fixados o que está pasando. Na o sea, miña vida vireu isto. Sí, Eu nunca porque virei ni siquiera lle botei sal, Joder. Bueno, Que mira, vamos curioso. a quitar este aceite de aquí. Que máis moita escuma, É moita, sí. Moitísima escuma. Pero bueno, a ver se nos axuda a que se cociñen, senón estamos fastidiados. Será a variedade da pataca ou non? Pois pode ser. Non sei, non sei. Esta non é daqui, Ah, claro. Esta non é daqui. Eu xa me Claro. comprometín a facer pemento daqui. Da pataca ainda non Claro. falamos. Claro. É que... Tes algunha teoría desto, Lucía? Lucía, cal é a túa teoría sobre esta pataca Ai, que as chunga? miñas ficiron normal. As túas normal, pero eran a mesma raza que él. Cuidado, Home, cuidado. saliron da... Mira, pero que se... Saliron mesma da bolsa. mesma bolsa. Ostras. Sí. No, estas son Será de outra o teu bolsa. aceite? Estas son de outra bolsa. Ah! Será todo aceite. Non sei, o aceite tamén estaba a empezar, a estrenar. Bueno, mira, botamos aquí as alcaparras. É un Que misterio. Me estou liando, ao final nin Vale, teño, perdón, nin teño perdón, salsa, perdón. nin teño... Mira, vamos a botar aí tamén a piparra picadiña, Sí. sin o talo. Salsa menía con encurtidos. Aí está. Salsa menía Vamos con a botar aquí encurtidos, tamén. de Xulio Mato. Mira a piparriña como se fría aí na salsiña. Deixamos a Xulio, veña cos O encurtidiños, na salsa. Que xa llevo a botar zume de limón e vou empezar a ligar. Ti bota. A ver, ó. Vamos alá. Que, ó? Mira, O que tes por aí, muller? eu teño aquí esta Oh, pescada, biches? Moi rico. Aberta el libro, pídeslle ao pescadeira, aberta el libro e sen espiña. Parrinchela aí ben, Temos aquí xa a nosa bechamel Olo. con mesillón. Entón, Caso deixáchelo enfriar dende onte. efectivamente. Pois era ben, Efectivamente. xa estou aquí pa... A bechamel é mellor facelo o día anterior ou pola mañá cedo, porque nun ratiño na neveira esta cantidad tamén a refría, Joder. Un poquinho de sal. A ver, mira para min. É que tes aí o micro, claro, tamén. Eu quería que estuvera monísima. Aí está. Pero é Ves, que- agora estás guapísima. Non Aí se lle está. poden pedir pedras ao olmo. Pá, non, pero polo menos que che quede centrado. E agora que va, rebozalo. Enchemos e agora rebozamos. Xulio, é así, non? Sí, perfecto. Xulio debe saber, Eu o bastante autor teño que a miña escuma aquí. da receita. Mima, pero tes unha feira aí montada? Agora. É unha Isto feira é aí como montada con empezar. escuma, pero fixadvos a de escuma que hai aí. Eu estou alucinando, nunca tal vira, Pero esta é Eu pataca nunca con vira, aceite de nunca verdade, vira tampouco, Che, non sei, Debe ser cousa Eu nunca tal do Do que? este, do como é, do cabañil. pero tería moita ajo igual a pataca. Non sei, non sei, Non sei. non sei. Ala, pa dentro. Oi, isto sí que pinta ben.
Pinta ben. O aspecto desto sí que non é o da pataca do Xulio, No, a verdad que Esta non. outra cousa. Pero hai que ver, porque este trozo da pescada é moi gordechiño. A ver se o facemos ben, se lle dá timing. A sacudila ben, non me gusta o exceso de... E como sabes cal é o punto xusto, o momento da pescada, cando está feita? Como Shakira, intuición. Non hai máis. O sea, ti bótala aí, Boto aí e cando a mí me dá no fuciño. xa, e como lle explicas a xente que está na casa que nunca fixo pescada, oi, que salta eso, ai, Dios mío, que má susto. Aí vai. Isto está pedindo queimarme, vamos. Todo o mundo fixo pescada neste país, Ti non Sí, claro, todo o mundo. Eu creo que hasta ti non Sí, fixes todo o pescada. mundo, todo o mundo. Ahora hai que agardar un pouquiño, non botarlle lume moi forte, para que non se queime por fora. Xa está. Fixade o aspecto que ten, po Día do Carmen, po San Ramón, po Día do Patrón, po San Cristóbal, pa Santa María, po San Roque, cando que irades, unha pescada así rechea que... ¡Ja! Da Despois gloria vela, Quedades, claro, quedades como patróns. E máis se che sobra Con un patrón. pouquiño de bechamel, faz unha salsiña, botas por riba, diluela un pouco, ou unhas croquetas. Tamén, non é mala idea. Lucía vai moi ben, as patacas de Xulio non tanto. Vou ignorar as patacas como a quen que non existe, vamos co que estás facendo ben, vale? Xa che dixeron que as ignoraras, non? Sí. Pois, igual me revelo un pouco. Por qué? Porque como lle vou quitar parte do aceite, igual se vai a espuma. Pero bueno, mira, xa temos aquí o caldo de peixe, o zume de limón, os encurtidos, a manteiga, vamos lle botar un chisquiño de sal, A miñía. a meníe. A miñía. Miñía encurtida. Sal. Podemos chamar miñía encurtida. Meníe. Unha miñía con encurtida, unha miñía encurtida. Sí. Moita xente que podemos toma con chamar eso linguado, non? perfectamente. Además, ti es o divulgador e poder bautizar esta... Súa, sou. El que ten un calor Estou suando eu tamén. co chirme Pero mira, escoita. Eu podo sacar a chaqueta, Sí. Mira. Sí. Madre mía. Eu non Este barco... podo. Eu non podo. Vai moita calor, Galicia. Sí. Será pola miñía, polo renchido ou pola espuma das patacas de Xulio. O caso é que aquí estamos que fervemos. Vamos a quitar. Mira pa aí. E... Solución de Xulio para o seu drama. No, eu teño que quitarlle todo este aceite, Mima. Mira, quitamos o aceite. Pero o que é curioso é que ao quitar o aceite ca escuma, mira pa aí, que se vexa, por favor. Mira, que queda o Mira, aceite, non queda nada aí, queda o aceite limpiño. Ves? É a pataca, É a pataca. Ten que ser a pataca. Eu non sei o que é. Está a xente chamando, está me dicindo o director que está a xente chamando, explicando cousas. Mañán comentámolas aquí no Voltas co Prato, Mira. Olo. Xa están doradiñas por Sí, aquí. doradiñas, di. Están doradiñas. Que? Que cachondo é? Xa están douradas, vistes? Veña, mira, Menier, fervendo a tope. Ti isto Vámonos queres a baixar. presentar así a invitado? Sí, mira, vamos a botar aquí ahora Vale. a pescada para que se nos cociñe. Mira como vai ligando a salsiña, Ah, te la que ir meneando. Claro, vamos a ir meneando como se fuera un pil-pil. Vamos a meter outro trozo máis. Aí está. Vale. Entón, agora, simplemente que vaya, mira, tiña no cacho que vaya aí, chup. Maravilloso. Vale, dando e xa está. E agora teño que facer un Deixala aí. majadiño. Ah, vas machucar. Vou facer un machucado. Gústame. Veña, vamos a meter, mira, 3 dientes de Machucados. gallo, que para que las patacas, vais a más patacas, por favor, o 3 o así. Mira, vamos a botar 3 dientes de gallo. Cóstalle, Aí, o 3. Cóstalle porque ten moito aceite por aquí a... Madre mía, que calor se pasa no ¿Verdad? mar con estes chismes, De verdad, Menos mal que non teño que ir eu a pescada. Sí. Menos mal que non vas a ningún lado. Oh. Ti non vas nin ao súper por Os ela. cociñeiros dos barcos sí que teñen que pasar calor, No, os cocineros de barco, sabes que son? Un exemplo de organización. Sí, porque ademais, Eso é unha pasada, ti estiveches algunha vez nun barco vendo como cociñaban ou No. así, non? Ah, entonces sabes moi ben como se organiza. No, pero sei, no, porque tan pronto salín da escola ofreceronme ir 3 meses, embarcarme 3 meses para ir de cociñeiro. E cando vin toda que había que ter organizado, dixen, eu non sei facer isto. Vamos a deixar a Xulio aquí cos seus Mira, mariñeiros vou machacar cociñeiros. esto. Sí, sei que vas machucar, pero eu teño que marchar co público. Bueno, Veña, non te digo que lévalo. Vamos. Ai, Xeli da Estrada que está con nós na Voltas co Prato. Ai, sacaches a chaqueta para ver ponda a mí. Morría o calor, Morría o calor aí, E Xulio, non sei como... Xulio ten que estar pasando mal, porque estaba fritindo a pataca aí, bim, en riba. É iso que eu sou un capitán, eu tiña que ter aire acondicionado aí. A ver, Ter aire tens que acondicionado. pedir ao programa que te Claro. poñan aire. Un aire só para mí. Bueno, que che parecen as receitas? Sí,
Sí, teñen moi boa pinta as dúas. Son- Ora hai que probalas, o que pasa é como esta, como ten mexilón, e me encanta o mexilón tamén. Estamos vendo aí as dúas, e teño que dicir que a min a de Xulio gañoume un pouco aí cando botou a pescada na Melié, sabes, na Melié? Sí. Que empezou a bañar, a mí esas cousas jáname o corazonciño. O corazonciño. Pero hai que dicir que a de Lucía, guau, No, si están as Guau. dúas moi ben. Ora hai que probar. Vamos facer unha votación popular aquí coa xente, a ver. Levantad a mão segundo vos teña mellor aspecto unha ou outra, vale? Polo que vistes. Quen pensa que vai gañar Xulio Mato? Que levanta a mão. Vale, quen pensa que vai gañar Lucía Vázquez? Que levanta a mão. Hai moito lucístico, por aquí, lucística, Polo momento vai Lucía, a xente pensa como tía. Sí, pensa como tía. Pero nunca se sabe, nunca se sabe. Veremos a ver. Vamos con Lu. Pues veña. Vamos. Seli, un aplauso para Seli da Estrada que está con nós no Voltes co Prato. Vamos para lá. Ponte por el no seu lado dereito. Aí está. Aquí. Muy bien. A ver que nos trae Lucía, A ver que nos trae Lucía para probar. Vamos alá. Vamos con este. Non está mala pinta. Quero lle recordar á xente que por dentro leva unha bexamel de mexillón, Aí está. Que iso, que é o que a Seli, verdad? En principio, creo que sí. A Seli da Estrada, non de Tabeirós, pero tamén amiga e compañeira da xente de Tabeirós. Que quede claro. Que quede claro. Quede Amiga claro. de todo o mundo, De todo o mundo, de todo o mundo. E aberto o período de contratacións tamén. Ai, tamén. Mira, Ai, aí vai o no. limón. No, caiucho Ai, aquí foi. dentro. Está aquí, non caiu no chao, está aí. Non o ves? Ai, ali detrás da Está aquí, mesa, está sí. aquí. Mi mago chouse. Sí. Pois aquí está. Muy bien. Relando el limón por riba, que rico. Un chisquiño. Faltaríalle un toque de prisel casi, verdad? Pois vamos a dar un super aplauso, como sempre, a Lucía Vázquez, que é maravillosa. E fai unhas receitas que vos chupade los dedos. Vamos con Xulio Mato. Vamos con Xulio. Bueno, mira, Por aquel lado. ao final A ver, Xulio, as súas patacas. desapareceu a escuma, Tamén Pues ten sí. moi bo olor, Mira, Por acabo de barbacoa probar, yo tamén. mira, aquí botelle un poquinho de allo, un poquinho de perexil, un chorriño de limón e un poquinho de agua, vale? E o machucado? Ese era o machucado. Foi aí, claro, foi Claro, aí. ese era o machucado. Vale, vale. Entón, mira, a salsiña, como leva piparras, as piparras son bravísimas, porque acabo de probar o punto de sal e ainda teño aquí o tal. Entón, vamos a botar moi porquiña menía, vale? Sí. Vale. Entón, mira, temos aquí o plato. Xulio ten medo de unha que de culler, pasarse Claro. por culpa das piparras, Mira, vamos entón a vai poñer. rebaixar un pouco a intensidade. Unha base desta pataca. Pero bueno. Como era? Cabañil. Cabañil, Ai, cabañil. Digo que como Seli é humorista, aínda que lle pique, seguro que lle dá un toque de gracia. Gracias a la tuya. Seguro que diga. Está genial, Xulio. Mira, poñémoslle por riba a nosa meñé. Bueno, e ahora qué bonito. Unha culleriña. Mire, eso non é que Vamos, pique, é que é un guiño. É un guiño. Vamos a darle un aplauso a don Xulio Mato, que merece maravilloso, el como sempre, cociñando na Voltes co Prato de Televisión de Galicia. E agora sí, chega un momento, vamos a probar. Veña, Vamos Seli, alá. vamos a probar. Sí. Por aí, por favor. Ai, por aí. Por aí á esquerda. Aí, á esquerda, Aí, no cabeceiro da mesa, como nas festas. Eres a que manda hoxe. Eu son das que non sei onde está a dereita nin a esquerda. Eres disléxica, non? Disléxica. Algo Bueno, así. pois aí tes as dúas receitas, cando queires podes ir probando e nós, mentras tanto, dicimos a xente da casa que nos chame. Pues iré probando. Vamos a empezar con Aí está. esta, por ejemplo. Vamos ir falar cunha Carmen, Sí. a Moaña. Carmen, parabéns! Hola, Que tal? Parabéns, muchas gracias, muchas gracias. Celebraste o día ou non? Oh, sí, hombre, aquí en Moaña sempre se celebra. Ai, claro, sacaron os barcos, é así, a procesionar. Non, sale ahora a 5, bueno, saliu a 5 Ah, vale, saliu ás 5, vale. e hasta as 9 ou 9 e pico non chega. Bueno, pois xa está, nos casi po final, xa chegamos po final de todo. Vamos a pedir aos compañeiros que suban a pregunta, vamos coa pregunta, 3 opcións de resposta, só unha é correcta. Como se chama a arte de captura da pescada máis valorada? A, do ponche, B, do pincho, C, do punchi. Do pincho. Marcámosla B, marcámosla B. Correcto, B, un aplauso. Moi ben. Pero Vale. bueno, do punchi, Do punchi molaba, sí.
Pois, Carmen, moitos parabéns polos 50 euros. Pasa moi ben no que queda de día, disfruta da tua xente, dos teus, que che regalen cousiñas, un bico grande, vale? Moitas gracias. Veña, hasta logueño, chao, chao. E agora é o momento de sair da estrada, que ten que dicirnos quen gaña o A Voltas co Prato edición Carmen. Teño que dicir que as dúas están fenomenal, realmente fenomenal, porque dixen igual esta moitísimo mellor que esta, pero é difícil escoller. Pero, porque a verdade tens que escoller unha. Tengo que escoger unha. Pero, están aí os de informativos, toc, toc, toc. Bueno, pues yo elegiré esta. Moi ben. A de Lucía Vázquez. Pero quero decir que eso tamén está genial. Bueno, estuvo ben. Señoras, señores, marchamos, queden co telexornal, serán, vemos mañá con máis recetas, no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao. Deixa la vida no mar, mariñeiriño galego, mariñeiriño de España, día e noite a traballar.